A miña parte como cociñeiro é digamos, facer gráfico moitos erros que cometemos neste capítulo que é sobre seguridade alimentaria, sobre higiene, sobre certos hábitos que temos que sin darnos conta, ¿no? Que empezan, bueno, pues donde, como mercamos, como traballamos, como tal. Porque hai que saber que as enfermidades de transmisión alimentaria son máis frecuentes do que se pensa. De feito, estímase que nos países industrializados unha de cada seis persoas sofren ao ano algunha enfermidade de transmisión alimentaria. Unha de cada seis é bastante, non? É bastante, bastante, bastante. Vamos a relativizar tamén, é dicir, por suerte, o sea, non son excesivamente graves, pero hai que evitalas. Como podemos poñer en peligro a seguridade alimentaria? Por diversos agentes químicos, por fungos, por parasitos, por virus e por bacterias. E, bueno, falando de bacterias, seguro que a todos vos sona Salmonella, ou Staphylococcus aureus, ou Clostridium botulinum. Bueno, se non vos sona, teñes un nombre raritos, pero, bueno, que sí, que son un pouco coñecidos, non? Pois producen, pois, no caso da Salmonella, a salmonelose, o gastroenterite ou o botulismo, non? Hai que dicir que a maior parte dos microorganismos que se atopan nun alimento non provocan enfermidades, non? Son os que se chaman alterantes. Entón, estes son os que provocan, o sea, fan que rexeitemos o alimento. Despois, por outra banda, están os patóxenos. Eses son dos que realmente nos ocupan a seguridade alimentaria, pois, porque os patóxenos sí que provocan enfermidades cando se atopan nun alimento. Temos sempre unha primeira reacción cando collemos un alimento, ¿no? En ver como está, a veces cheiralo, a veces, ¿no? A veces probalo, isto non deberíamos. É unha práctica de risco, ¿no? Probar os alimentos para ver se están malos. Sobre todo por si están malos. Claro, sabes? Des pode ser que non teña alterantes e teña patóxenos, co cual esta sensación visual que temos ou a percepción de o cheiro, tal, non sei que, pode ser que nos este engañando. É dicir, pode ser que realmente os patóxenos este cargado, ¿no? De patóxenos. Sí, o que pasa, o sea, si como cociñeiro digo mal, ti como científica me correges, pero eu como cociñeiro fago isto. ¿No? E creo que, sí, que non debemos nunca fiarnos ao 100% disto. Non nos podemos fiar de que, ainda que o alimento pareza apetitoso, pode non ser seguro. O problema dos patóxenos, quería recalcar iso, que non fai falla que haya un número moi elevado. Con un número baixo, xa che pode producir unha enfermidade cando ti consumes ese alimento. Con Pepa aquí hoxe imos a demostrar que podemos facer as dúas cousas, alimentos ricos, pratos ricos, con estrela, ademais, e que sexan seguros. Bueno, vamos a facer un atún que mariñamos, ¿no? Que mariñamos con unha mezcla de aceite e soya, logo vamos a ir vendo, logo xa vos traigo outros elementos, ¿no? E vamos a combinar con unha sopa de tomate, pois vou a enseñar, xa de paso, e vamos a de paso repasar un pouco tamén a parte científica de facer esta sopa de tomate. O peixe, como sabedes, nos restaurantes xa estamos obligados, sobre todo, bueno, por un tema de seguridade, a conxelar. Uh-huh. ¿No? A conxelar os produtos para que se hai coccións cortas ou crudos, ¿no? Que teñamos a garantía. ¿No? Uh-huh. Polo tema dos anisakis, ¿no? Dos parásitos. A outra medida que se pode tomar para evitar o risco por exposición a anisakis é cociñar os alimentos por enriba dos 60 grados. Conxelación ou cociñado por enriba dos 60 grados. Vamos a facer un atún listado, que, como os decía, temos mariñando nunha bolsa a baleiro. Exacto, ¿no? Unha bolsa a baleiro con aceite e soya. ¿No? Aí está, sí. É moi fácil, claro, decides, bueno, nós non temos bolsa de baleiro, vale, non pasa nada. É dicir, o único que facemos nós, o sea, é mezclar o 50% aceite, o sea, aceite suave, vale, aquí tampouco queremos que aporte nin tal, nos vale un aceite suave, incluso valería de alguna semilla, vale, e soya, a salsa de soya, vale, a salsa de soya, a tanto por tanto, é dicir, o 50%, tanto dunha, tanto de outra. Colled un tupper, vale, tendes un tupper e o poñedes. O ideal sería axustar, ¿no? A medida do tupper co trozo do lomo, non? Correcto. Cando en un tupper que ten unha certa altura, que nos vai a pasar? Que a grasa se vai a quedar enriba. Que o que temos que facer, ou como podemos evitar, que decide cada vez que alguén abra a nevera para coller un yogur, ou para coller, tal, movemos, e conseguimos que se vaya mantendo un poquito máis. Vale. Eu vou falar un poquinho do mariñado. Bueno, que inicialmente sabedes que é unha técnica que se empezou empregando para conservar os alimentos, non? Neste caso leva salsa de soya, ao 50%, como dixo Pepe. A salsa de soya ten un pH de aproximadamente 4,6, entón, polo ácido láctico que contén. Ademais, leva un alto contido en sal, un 17%, máis ou menos, etanol, un 2%,
que sabedes que o alcohol tamén é conservante, e despois leva outros conservantes que se chaman benzoatos e sorbatos, palabrejas así raras, pero bueno, son conservantes, nada máis. O que se trata é que aquí este mariñado está controlando o deterioro deste lomo de atún. Vale, que neste caso nos axude a decir, a ver, eu como cociñeiro busco, digamos, a parte de cociña, ¿no? Pero ademais consigo, sabes, certas ventaxas. Hai algo que ti un día me falache delo, eu quedeime se chama histidina, que está, ¿no? Ajá. Es decir, a histidina. Recordo que ti me comentaste un día, ¿no? Que decir. Sí, porque é un problemilla que ten o atún. Bueno, os túnidos en xeral teñen un alto contido en histidina. A histidina é un aminoácido esencial que necesitamos incorporar na nosa dieta porque o noso corpo non o produce. Hai unhas bacterias que transforman a histidina libre do músculo en histamina. Iso provoca unha intoxicación alimentaria que vai a ter síntomas semellantes aos dunha reacción alérxica e que vai a depender da cantidade de histamina inserida e da sensibilidade de cada persoa. Mantendo a cadea do frío, estas bacterias non se multiplican, non transforman a histidina en histamina e, polo tanto, controlamos ese perigo, non? Ese risco de alta concentración de histamina nos túnidos. Podemos saber se o peixe ten moita histamina porque cheire mal ou porque teña mal aspecto? Non, sensorialmente non se pode saber se un peixe, se un túnido ten moito contido en histamina. Non se pode. Era o que vos decíamos ao principio, non se pode un fiar claro. do aspecto do peixe. En o caso de histamina, claro, menos aínda. É vital que nos acostumbremos a ter certos hábitos, non? A hora de conservar en frío, tempos... O importante é quedarse ca idea de que manter a cadea do frío, xa non só nos túnidos, en todos os peixes ou en todos os alimentos perecedoiros, é moi importante. A temperatura de conservación é de 0 a 5 grados. ¿No? Sí, si algo o das neveiras, 5 grados neveiras, ou menos, sí, de 0 a 5. Justo, exacto. Xa de paso, que estamos falando delo, a conservación? Ah, bueno, pues mira, o conxelador a menos de 18 grados ou menos. O crecemento dos microorganismos está detido. Porque a agua está en forma de xeo, entón eles non poden multiplicarse. A práctica de conxelar na casa, bueno, hai que darlle un pouco máis de tempo. As 24 horas seguramente non sean suficientes para chegar a corazón claro. de produto. E se non hai corazón de produto, de conxelación, non hai garantía. En donde empeza a cadena de frío? Cando mercamos. Cando mercamos o produto, a partir de aí, a nosa responsabilidade. Cantas veces, ¿no? Vamos ao supermercado, facemos a compra, collemos o peixe, o metemos na bolsa, e de pronto aproveitamos para facer un recado máis. Pensade vos incluso en pleno verán, 30 grados, ¿no? O coche sol alcanza 40, 45 grados dentro e temos as bolsas da compra. Este é un erro que solemos facer, ¿no? É dicir, eso é a cadena de frío, non é que logo na casa esteben. Molo nunca roupa a casa isotermo, tamén. Ou nunha bolsinha isoterma, eh? Vale, para non romper a cadena do frío. Tamén, a máis, son reutilizables. Eh? E logo cando agardemos, xa eviscerado e tal, mellor un tupper destes que teñen como unha reixinha no fondo. Exacto, unha parte perforada para que a auga non siga en contacto co produto, porque a auga senón sigue degenerando un pouco. Claro. Cociñamos? Cociñamos. Vale. Antes temos que facer algo importante, vale. ¿no? Vale. No, é dicir, no, cando cociñamos, como se empeza a cociñar? Es decir, collemos a sartén, a tixola, o peixe, ¿no? ¿Sí? Ah, vale. Non nos pillamos, Un frotado a conciencia durante 20 segundos. Eu trouxemos unhas placas de cultivo que sementamos no laboratorio. Puxemos aquí unha man xuxa. Esta é unha man sin lavar. Sabedes a vida que había aquí. Despois lavou as mans e, bueno, isto indica unha cousa. Non as lavou de todo ben, porque siga vendo... Bueno, non, é broma. Casi normal que algo sempre quede, non? Dun lado, tiñamos o noso atún, vale? O atún listado. Do outro lado, fixen, isto chámase unha impregnación, é dicir, facemos unha mariñada tamén, con un poquinho de vinagre, un poquinho de caldo de verduras, un poquinho de canela, de cítricos, da igual, o sea, da igual, é dicir, unha receta non é máis que unha proporción de cousas, podela cambiar. Aquí onde se trata vamos a facer esta mariñada. Creo que nos vais a axudar un pouco tamén esta mariñada, ou non? Sí, bueno, a mariñada, como dixo Pepe, leva vinagre, o vinagre ten ácido acético, non? Que ten un pH baixo. A maioría dos microorganismos crecen un rango de pH de entre 6,5 e 7,5. Bueno, pois, baixando o pH, pois tamén controlamos o crecemento dos microorganismos. Este era remolacha. Vale, unha mariñada con remolacha. O pepino, vale,
Me voy a chegar. Digo, para ir. Puxen un pouco de aceite. Pero vistes a cantidad que puxen de aceite. Vale, moi pouquinha. É un dos efectos que solemos ter cando vamos a saltear cousas. Engadir moitísimo aceite. Non fai falta. O sea, é o mínimo suficiente para que transmita mellor a temperatura. Cando facemos un guiso, o primeiro que facemos é rehogar as cousas. E aí, normalmente, botamos unha boa cantidad de aceite. Moitísima máis da que nos fai falta. É aceite que máis que se vai estar queimando, tostando. E logo nos queixamos que os guisos son pesados. Non. Os cociñeiros facemos os guisos pesados. Os guisos non son pesados. Os guisos, por suerte, eles non teñen ninguna culpa. A culpa temos nos. A histidina... Histamina, perdón. Co tratamento térmico, que? Que lle pasa? Pois a histamina, sentindo moito, non se elimina co tratamento térmico. É termorresistente. O peixe espada ou os túnidos poden ter unha cantidade importante de metais pesados no seu organismo, non? Pola contaminación que hai nos mares. É un proceso que se chama bioacumulación, non? Os peixes acumulan os metais pesados no seu organismo e o propio peixe nin pode eliminalo, nin tampouco podemos eliminalo co cociñado. Pero o peixe é moi bo, moi sano, moi nutritivo. Ten nutrientes como, por exemplo, os ácidos grasos omega-3, que seguro que a todos vos sonan, que son esenciais para o noso corpo. Entón, temos maneiras de evitar os riscos. No caso de histamina, xa vos dicen, manter a cadea do frío. E no caso dos metais pesados, pois o que hai que facer é ter unha dieta variada. Por moito que che guste o peixe espada e o atún, non fartarte a comer peixe espada e atún toda a semana. Cal é a mellor forma de facer unha sopa de tomate? Esta. É espectacular. É super, super sinxela. Vale. Que o que fixemos? Conxelar. Ela comentaba, non? Que cando conxelamos un producto, non? Que lle pasaba a auga? A auga está en forma de xeo, formas de cristais de xeo, non? Vale. E, polo tanto, cando desconxelamos... Rompen. E rompen a estructura do tomate. Vale. Vamos a... E van soltando a auga. Vamos a filtrar ese para que vos veades. Isto é directamente un tomate que habíamos conxelado e desconxelamos. Vale. Moi ben, bueno, vedes, isto é unha sopa de tomate fantástica, vale? Isto é o producto tamén da conxelación e desconxelación, de formar cristales dentro e cando se conxela, bueno, a propia conxelación rompe as estructuras tamén, non? A estrutura do tomate, por eso tamén se facilita despois que ela salga. O atún listado, vale? Vale, esta sopa o único que fixen foi, bueno, aliñala, despois podedes probarlo, eh? Vas a aliñar con un puntiño de sal, pimenta, se queredes podedes darlle un perfume, vinagre ou con outra cousa. E logo ligueina un puntiño, vedes que ten un pouco máis de textura que esta outra, está un pouco máis solta, máis líquida, vale? Porque ligueina un puntiño con xantana, non? A xantana empregase na cociña como espesante, non? Justamente, é un espesante. Que se produce pola fermentación da sacarosa ou da glucosa do millo por parte da Xantomonas campestris, que é unha bacteria, non? Isto, contóvolo simplemente para que vexades que non todos os microorganismos son terribles. Isto un poquinho de yogur, non? Yogur, que o único que fixemos é escurrilo un pouco, para que coña un pouco máis de textura. Un yogur, unha bacteria boa, que exactamente? Contame. Producese pola acción das bacterias lácticas, non? É outro exemplo de que non todos os microorganismos son malos. E, ademais, despois, é beneficioso para a nosa saúde porque contén bacterias lácticas, non? O sea que... Vale. Non todo é negativo dos microorganismos. Non, non digo, claro, porque estamos falando tanto dos microorganismos, do non sei canto e tal, que me empezaba a ter esta sensación de que parecía que estamos demonizando, non? Moitísimo, xa, con eles, cando realmente, bueno, tamén pode ser... Bueno, é que hai que estar informados e terlle respeto, pero, bueno, sabendo facer as cousas ben, pois, iso se trata, non? De aprender a facer as cousas ben para minimizar os riscos. Vale, perfecto, moi ben. O último que fixen foi coller os corazóns de algún tomate, vale? Un pouco tamén como estábamos coa sopa de tomate, pero usei só o corazón, vale? Outro podémolo aproveitar, ollo, eh? Ollo, é dicir, estes tomates valenos para facer salsa. É dicir, lle quitamos a súa esencia, a sopa, pero nos valen para facer salsas, eh? Claro, hai que aproveitar, non? E guisos, tamén podemos, eso, aproveitalo.
Pero seguro que vos, a veces, cando tedes alguén que vos regala tomates, moitos tomates en temporada, os conxeláchedes e nunca se vos deu por aproveitar a auga natural que salía dela. É increíble, é increíble, é un gusto, é unha sensación de estar comendo tomate. Bueno, noso plato xa rematado, o bonito listado, o remolacha. Ten, o plato ten contrastes como dulces, ácidos, carnosidade, algunhas texturas, porque co tema da impregnación, a textura queda como crudo, pero sin embargo ten o punto como se estuviera cociñado pola impregnación. E nada, rematamos ese o plato, así, e o que rematamos é coa nosa sopa de tomate, que ninguén pensaría que é unha sopa de tomate, ¿vale? Pero sin embargo, é unha sopa de tomate para rematar o prato. Deixamos por aí. Chega a dura realidade. Vos toca cociñar. Esto ha sido bien, ¿eh? O sea, que os vayáis todos con una ilusión genial.